Hoxe é o día en que todos os galegos e galegas abrimos a posibilidade de sair xuntos desta crisis. Pero sair sen que o custe desta crisis recaiga sobre as clases medias e traballadoras. É o día no que comeza un novo tempo para restituir os dereitos sociais conculcados por este goberno, na sanidade, na educación e na dependencia. É o día para garantir que non vai haber máis escolas sin mestres, nin máis hospitais sin médicos.